Gracias, señor presidente. O Grupo Parlamentar do BNG mantemos vivas as 32 enmendas que presentamos e que o magnánimo Grupo do Partido Popular non aceptou. Vamos a defenderlas porque entendemos que o sistema universitario galego necesita e debe ter garantizado que sexa un sistema galego, participativo, sustentável, tamén economicamente, potenciador da investigación, pero na realidade, non con palabras, ambicioso e que responda ás necesidades dun país chamado Galiza, que polo menos é onde o BNG vive. Paso a posicionarme sobre todas as demais en relación coas presentadas polo Grupo Parlamentar dos Socialistas de Galicia, 131, xa o BNG en ponencia coincidiu en apoiar as 12 aceptadas polo Partido Popular máis as 11 transaccionadas, polo tanto, xa coincidimos nelas. Nas 108 restantes, globalmente o BNG coincide co que demandan, si ben hai algunhas que efectivamente son coincidentes con enmendas que presenta o BNG e que o BNG entende que as propias nosas serían máis enriquecedoras que as que presenta o propio Grupo Socialista, pero como xa foron desvotadas, decir que no tema da votación vamos a apoialas. Con respecto á Alternativa Galega de Esquerdas, das 56 que presentou, 6 aceptadas xa coincidimos con elas e as 5 transaccionadas. Das 45 restantes coincidimos tamén globalmente, aínda que hai algunha, como no caso do Grupo Socialista, que coinciden con enmendas nosas do propio BNG e que nós entendemos que as nosas serían mellores, pero, bueno, na globalidade vamos tamén apoialas. Con respecto ás que presentou o Partido Popular, que foron aceptadas pola ponencia ao ter maioría absoluta, o propio Partido Popular, se ben hai algunhas que son, digamos, de matiz, hai outras que nós entendemos que o único que pretenden é un control, xa o dixemos na primeira intervención, político claro do sistema universitario, que atentan claramente contra a autonomía universitaria. Tamén no nome dunha pretendida corresponsabilidade e autofinanciación empurran o sistema universitario galego a unha insuficiencia financeira que para nós resultará gravísima para o futuro do sistema universitario galego. Por este motivo, nós consideramos que non son, digamos, as que nós deberíamos defender. O BNG, xa o dixen antes, lamenta a oportunidade perdida que se perde coa presentación deste proxecto de lei do sistema universitario galego, que non responde ás demandas da nación galega. E, señor Rodríguez, o Grupo Parlamentar do BNG e o BNG forma parte da sociedade galega. O sea, efectivamente, habrá quen demande, pero nós demandamos outro sistema que non o que se pretende presentar. O futuro do sistema universitario galego, para nós, o futuro é desalentador. O financiamento non garante a suficiencia financeira dun sistema universitario galego merecente de tal nome. O prestixio recoñecido pola Universidade Galega de centos de anos, entendo BNG que está lamentablemente en entredito. A Universidade Galega, ademais, está perdendo estudantes pola crise económica. Xa se detectan impagos de segundos prazos de matrícula. Foi negado en sede parlamentar, é certo, que xa o nos afirmamos na comisión e dicíanos que era mentira. Hai poucos días a propia universidade tivo que arbitrar unha ampliación de decreto para novas bolsas para facer frente á sangría constante de xente, de estudiantes que polos recursos económicos non poden pagar os segundos plazos. Ademais, hai unha selección económica do estudiantado que tamén se consolida ante a falla de bolsas e o propio sistema a nivel de Estado que pide máis recursos para poder acceder ás propias bolsas. As condicións de traballo e económicas dos traballadores de Galicia non son quen de poder chegar
a bon treito. Señor Rodríguez, temos escoitado moitas veces o de estimular a excelencia da nosa sociedade, pero nunca viramos que esa excelencia se consiga a base de, en lugar de premiar, de retirarlle o diñeiro aos propios investigadores. Canto máis excelentes son, xa vou rematando, señor presidente, canto máis excelentes son, máis se lle recorta o salario. Un caso único no mundo. Para rematar, decir que camiñamos cara a unha universidade con menos profesorado, con grupos máis grandes e con menos investigación. Sí, con menos investigación. Hai investigación en Cataluña, no País Vasco e en Europa. En Galicia parécenos ben o que acaba de decir aquí o representante do Partido Popular, pero na práctica cada vez hai menos. Camiñamos cara a unha universidade sometida ao control externo, coa colaboración moitas veces cómplice da Xunta ante os recortes que veñen de Madrid. Camiñamos cara a unha universidade que exclúe as rendas máis baixas e que non son quen de pagar as taxas universitarias. Camiñamos, señoras e señores diputados, e vou rematando, a unha universidade elitista. E, por último, lamentablemente, a universidade pública perderá o papel de inclusión social, igualdade e motor de ascenso social que viña desempeñando, e a ese o que o señor Rodríguez facía referencia. E, por último, por moito que o diga o señor Rodríguez, eliminouse da propia digamos, lei de universidades, aquel artigo que facía referencia ao noso idioma propio. Remate, por favor. E xa remato, a herencia do noso pobo, e, polo tanto, nós vamos a defender as enmendas do BNG, pero vamos a votar en contra deste proxecto. Gracias, señor Pombo. Moitas gracias. Grupo Parlamentario